As rebaixas comezanse moito movimento nas tendas de deportes. A xente achégase a interesarse por produtos, pero aínda non se anima a mercar. Onte arrancaron unhas novas rebaixas de inverno a nivel comercial e esta mañá chegámonos a un negocio especializado en roupa deportiva para coñecer o inicio desta temporada de descontos. Estas primeiras xornadas non están a ser de moitas vendas. En principio está un pouquiño parado, pero bueno, si a xente saben preguntando por zapatillas, é o que máis lle interesa. Zapatilla e algún chándal, cazadora tamén, porque en este momento fai frío. De abrigo en este momento é o que mellor vai salindo. Sen embargo, sinala que as rebaixas do inverno normalmente Son as que máis, sí, porque é outro precio, entonces no verán os precios como son bañadores e tal, sí, a de inverno é que mellor funciona. cada negocio escolle os descontos cos que inicia as rebaixas e no seu caso Empezamos co 20 e co 30. Temos algo no 50, pero bueno, máis co 20 e co 30. Mediados, pois iremos, según vaya quedando os artículos, iremos subindo un pouquiño máis os descuentos. E cando vayan quedando tallas ou pares soltos, apostan polo 2x1, oferta que gaña moitos adeptos. Se queda moi pouco, entonces seguimos cun 50%, porque non hai para darlle ao cliente a opción de que colla dous produtos. A xente quer ter produto, non quer, por exemplo, levar un produto e ter que levar outro sin que lle faga a solución. Entonces intentamos en ese momento pois que teña o cliente produto para que si poda realizar eso do 2x1. Si non, non. Xa que sostén que a época na que a xente agardaba as portas dos establecementos para mercar o primeiro día de rebaixas quedou no pasado. Eso ahora xa non. Eso non, porque ahora hai rebaixas continuamente. Temos o Black, sempre hai descuentos na tienda, porque sempre se fai un pouquiño a un lado e ponse unha zona outlet. O sea, sempre hai descuentos. Entonces non hai ese apuro, non. O que tamén se nota nos comercios locais é que os compradores non apostan tanto polos negocios de proximidade nesta época de rebaixas. En estas fechas as superficies son as que máis se están afectando. E, bueno, o internet está aí e seguirá estando donde, bueno, aí xa a cousa cambia. Os cambios de agasallos de Reis Magos son os que están a protagonizar estas xornadas. As rebaixas prolongaránse ata finais de febreiro, época na que xa comezará a haber algún avance de temporada.